Ai, amigos, que preocupado estou. Visto a crise política que se está a producir no noso país, vémonos na obriga de mandar un comunicado, aunque sea neste tempo de verán. O Partido Popular está a facer unha análise da realidade que non coincide co que nos estamos vendo e palpando. E les propoñen que pasemos de 75 diputados a uns 61 simplemente sin cambiar o resto das reglas de xogo. Parece que isto vai ser un pouco un cambalache porque teñen máis posibilidades de ganar. Entonces nós o que propoñemos é que si queren facer unhas novas reglas de xogo que cambien completamente o reglamento do partido. E por eso propoñemos listas abertas e que o dereito ao voto se transforme nun deber ao voto, porque hai un 30% do electorado que normalmente abstense e queríamos contar coa súa opinión a hora de facer un novo país. Por eso, dende IPOU e outros partidos minoritarios, o que pedimos é unha reforma da lei electoral, pero no que o primeiro punto sexa as listas abertas, e como segundo punto, o deber ao voto. E sin máis, decir que hasta agora, tal e como funcionan as cousas, é o aparato dos partidos o que decide quen vai nas listas e, polo tanto, isto convértese nunha partidocracia e se por aparatos vai a ser, para ese aparato está o do IPOU. Pero estas leis, ao final, teñenas que facer líderes e parece ser que nós en San Caetano non temos un líder senón un gentleman. En estes tempos de crisis o mellor é ter un líder e por eso, dende IPOU, líderes temos para dar e tomar. Felices vacacións a todos e ata a próxima.